repite comigo. Disposición do espírito que leva a actuar ou a cometer calquera empresa sen temor aos perigos e dificultades. Aí o tes. Eu xa máis me mareo. Creo que vou levar ben. O que non se mareou nunca é porque non navegou o suficiente. Pasaba mal, pero non lle quites a ilusión. A ilusión, eso non se perde nunca. Pero que estivemos tan preto, tan preto. Eu xa non teño idade, pero voltaba, Que tempos. Para unha noite de pesca ainda estás, Só vos digo unha cousa. Longa vida aos meus rivais para que poidan ver a miña gloria. Certo. Aí falaches. Señor, tes razón. Mamá, sí, pero... Se queres vas, pero así ranqueante non vas chegar a ningures. Só de facer algo, facelo ben, sen medo, sempre cara adiante. E se ben marexada, pásala, que xa virán augas mornas, oiches? Non sei que te ensinan na escola, pero escoita. O músculo máis importante é o corazón. Así que ségueo, e sen medo. Mira, fillo, toda historia ten un principio, un no e un desenlace. E asegúroche que este non é o noso final. Volta a empezar. Cando decides embarcarte é así sempre, ata o final. E dígoche unha cousa, vale a pena. Papá, nunca vas cambiar.